Ah, hola titiriteiros, titiriteiras, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Espero que estés, ven. 73 tardes, familia. 73 tardes, titiriteando, compartiendo, titiriteando para no titiritar. Ay, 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 que nos iba a decir que íbamos a cumplir 73 tardes sin parar. Sí, sí. 73, teño moitas cousas boas que contarvos, moito que compa compartir, moito que aprender esta tarde porque imos entrevistar unha muller que eu admiro profundamente, unha muller que é un trozo de Galicia viva e que xa está por aí Antes de falar da nosa convidada de hoxe, da nosa muller do rural, da nosa muller que ten esencia especial esta muller que imos entrevistar hoxe, vou vos decir que en breve imos a ter a José Mota en Jesuís Titiriteiro. Mañan temos a eh, Dafne King. Daphne King que fixo na película Logan xunto a Hugh Hatman fixo pois a filla de Lobezno, vale? Pasado temos a María Fernández H, o sábado temos a Carlos Macía e o domingo a Iraide Rodríguez. E a quen temos hoxe? Hoxe temos a unha muller espectacular. Onha muller que cada vez que vexe nas redes un saca un sorriso. Unha gaiteira de raza. Unha gaiteira de cuna. Cinco discos no mercado. Familia entregada á nosa cultura a través da construción e a través da interpretación. Ela ten luz, ten amor polo noso. Tamén tivo sorte, todo hai que dicilo. Naceu nun entorno como só en dicir a xente maior moi morniño, moi cerca do lume, mimando a nosa cultura, as nosas notas tradicionais, a nosa música tradicional. E ela, de pequeniña xa, ali entre as gaitas, entre as madeiras, entre os axouxeres, entre Ricardo Portela, Xosé Cardelle, Temprano, Moxenas, Milladoiro, fuixan os ventos, verce, que iba a facer ela aí aprender, mirar, observar e reaccionar como unha esponxa, unha esponxa chea e cargada da nosa, da nosa cultura. ten esencia, é do rural, ten pedigrí, É unha muller fantástica a que eu lle teño moito cariño. É o que fixeron con ela. Ela agora traslada yo aos seus fillos porque durante este confinamento ala collían a percusión, ala collían as gaitas e iban a entreter aos veciños. Queridos titiriteiros, queridas titiriteiras, hoxe non vou presentar a Susana Seibane. Hoxe vou presentar a neta de Xosé Seibane. con tots i eh? totes, eh? vos, Aneta de José Seivane. Mamonos. Hola. <laughs> Bonito, Rubén, gracias. Nada, merecelo, ¿Qué tal? Muy bien, muy bien, moitas ganas tiña de desta de cerveciña contigo. Qué ben. pena que non podamos brindar e abrazar. Ya, bueno, xa, xa faremos, xa o faremos. Xa faremos. ¿Cómo estás? Pois ben, eh un pouco estresada porque ao final eu eh xa sabes que os que nos adicamos ao mundo así un pouco pois Eh, bueno, pois pues que somos traballadores culturais, estamos traballando máis que nunca dende que comezou o confinamento eh sin sin cobrar, evidentemente, pero son moitas moitas cousas, moitas bueno, moitas cousiñas que que nos que nos piden e eh, e bueno, non podemos dicir que non porque a verdade é que os artistas sempre estamos aí nas boas e eh, e nas malas. Sempre poden contar con nós e, e bueno, pois aí estuvemos traballando pois todos os días un montón, a eso súmalle ser naide dous nenos pequenos, deberes, lavadoras, <laughs> e, bueno, en fin, en fin. E indeche dá tempo para facer cursos por internet que vin outro día como taxi calabas toda, nada eso. Mira, sabes que pasa? Oxe que me puxen así un pouco de tal, aproveito algunhas veces e grábome sí. porque moita xente lle gusta. Entón aproveito cando, cando me teño que arreglar por outra cousa e de paso grávome e, e poño, sí. E hoxe, cando vos... a ocasión merecía a pena... Ai, pues, grazas pola parte que me claro, toca. Claro, pintei un pouco os morros, <risas> entendes? Olles <laughs> Susana, vou empezar fuerte, que tú eres unha muller que sempre falaxes moi claro. Que sí. lle falta, que lle sobra a este país? Buf, eh, sobra lle <laughs> mi madriña. Bueno, Sobralle moita xente mala, tóxica. Moita, tóxica. Eh, moito a ver, os que os que os, os, os mandatarios do mundo son demasiados a mandar, demasiado egoístas. Eh, solo miran por eles, polo seu cu, polos cartos Toda esa xente, eu, bueno Desfaríame dela, de toda esa xente Dos seus asesores, que son mil por, por cada un eh, xente tóxica, xente que non che aporta nada, xente envidiosa. Eh, esa, eso é o que me sobra. E o que me falta, pois, pues, é todo o contrario. Políticos de verdade, que miren polo seu povo, eh, pois, pues, xente solidaria, xente amable, xente boa, Ti, eres unha, eu considero que creo que ti tamén a ti mesma unha muller con sorte, quero dicir, teses traballado moito, testes tes esforzado moito pero claro, ter o privilexio de nacer na familia, no entorno, no que naciches, eso marca te xa desde pequeniña e é o que pode marcar a marca, porque ao final eres unha marca nun mercado e uh -huh. creo que eso, ese cariño, ese amor da infancia, esas cousas que tú vías cando outros nenos víamos outras cousas, a ti tivo te que marcar para toda a vida, non, Susana? Si, sí. eu, a ver, eu sempre digo que me, que me sinto privilexiada por, porque os mestres eh, aos que todos os gaiteiros admiran eu tiven a sorte de coñecelos porque viñan a miña casa a casa dos meus avós claro. eh, al ano chao de, pois, de Pousadoiro na Ribeira de Piquín onde eu pasaba os veráns cos meus avós paternos entón claro, pois, pues, eh, xente pois pues, como os que citaches Ricardo Portela, Moxenas, a xente de Milladoiro, Xose Cardelle, eh, Pepe Temprano, o sea, os, os, os máis grandes da nosa música, eh, que moitos deles xa non están, pois eu tuven a sorte de que viñan a miña casa a pasar horas e horas co, co, co meu avó, e eh, ao santuario como, como todos eles le chamaban e todas as, pois as agrupacións folclóricas que viñan xa tomaban o día como, como de excursión porque tardábase moito en ir agora hai boa carretera pero antes Mira, antes con decirche que dende Meira ata ata o povo, ata o chao, había unha carretera, que fíjate como sería a carretera, que se, faz, que se facía un tramo do Campeonato de España de Rally. <laughs> o tramo, do, o tramo do San Froilán, si sí, si, sí, curvas, pero bueno, increíbles. Agora xa está a carretera nova dende hai moitos anos, ¿no? Pero claro, chegar ali eh, era toda unha peregrinaxe, non? e chamabanlle o santuario. Eh, e, e... a, xente facía excursións e todo. Claro, claro, a xente xa que iba, tardaba tres horas en ir, pois xa tiña que aproveitar e botaban todo o día, pois comeu a bó, pois eh, comendo, tocando... Eh, aproveitaban un pouco para pasar o día no chau que é un pobo moi moi é pequeno pero é fermosísimo eh, pasa por ali o río Eu bueno, é un, un entorno privilexiado e, e, fermosísimo. Entón, claro, eu no, nos braus, cando toda esa xente viña, pois pues, eu tocaba con eles. Eu tive a na sorte de tocar con Ricardo Portela, con Moxenas. Pela. Claro, iso é, é un privilexo absoluto. Quen é... Porque eu sei que... Pra... Vou falar en presente, porque esa xente non morre nunca. Quen é Xosé Seibane? Pois, bueno, Xosé Seibane é, é o meu avó paterno, eh, co que sempre me levei moi ben, tanto personal como musicalmente. Eh, tiñamos moito, bueno, moito feeling, non? Claro, é eh, El caía se llamaba cando me vía pois con tres, catro anos tocar a gaita. El non o podía creer. E eu recordo sempre, sempre, sempre dele estar mirándome e sempre, sempre estar aplaudindo ao meu son do que eu estuvera tocando. Dende que son pequena ata o día que nos deixou, fixo eso que nos deixou de, de corpo presente, vamos, porque témolo moi, moi, moi na cabeza e moi, moi no corazón, porque nos marcou moito a, a todos. Foi o que empezou pois, con esta tradición familiar da construcción de, de gaitas e ese amor que el tiña pola gaita, pola nosa cultura, pola nosa, polas nosas tradicións, polo noso idioma, eh, pois soubo transmitir moi ben aos seus pais, eh, perdón, aos seus fillos, que meu pai Álvaro eh, e os meus tíos, eh, Clarita e eh, José Manuel eh e eles a a, a mesma vez pois a outra terceira xeración na que estou eu, miña irmá, meus primos e nós, pois, bueno, intentamos facer o mesmo cos nosos cos nosos fillos. E aparte diso, de, de ser o meu avó, eh pois foi unha persoa que fixo moitísimo pola pola nosa cultura moitísimo pola nosa gaita O sea, eu creo que el elevou a gaita o, o, o máximo nivel que, que pode estar. De, de feito que de que ter unha gaita del hoxendía, en día é ter un, un tesouro, non? Daí nace, creo, o libro que acabades de presentar a gaita con maiúsculas. Que se vai a topar a xente nese libro? Pois pues ese libro xa era para que eh, saíra o ano pasado, pero bueno, eh, sabes que todos os traballos sempre xur, xurden inconvintes e este é un traballo moi extenso, moi elaborado e por varias razóns pois saiu agora pero o ce, a idea era que saira o ano pasado porque o ano pasado eh, eu estive de 20 aniversario dende que saquei o meu primeiro disco porque sa saquei o meu primeiro disco no ano 1999 dios mío querido que parece que vamos bellísimos, o falar así 20 anos, eh, que se dicen rápido si, sí, si sí. Entón, o ano pasado estuvemos pois, festexando, eu dende dos palcos, festexando eh, ese 20 aniversario Fixemos unha, unha festa, concerto enorme, preciosa no, no Garufa da Coruña O propio día que saquei o meu primeiro disco, 20 anos atrás, o 21 de febreiro eh, bueno, Foi como unha festa de cumpleanos, concerto foi maravilloso, pero durante toda a xira do 2019 estuvemos facendo uns concertos superespeciais con un montón de sorpresas para o público, meténdonos a tocar abaixo con eles, a bailar, bueno, pasámolo pipa, a verdade que estuvo moi ben. E o obradoiro de gaitas, é dicir a miña familia, facía tamén ao mesmo tempo que eu facía os 20 anos eles facían 80 anos dende que o meu avó, meu Deus, 80, 80, dende que o meu avó Mira, miña tía Clarita, acaba de saludar. ¿ves? Hola, Clarita, Hola, tía sí, Clarita. Dende de Bilbao, eh? que la vive ali. Pero eh, pois pues un bico para, para ela, para a miña aboa, que está con ela, a muller de, de quen estamos falando, de do meu avó, un biquiño para a miña abuela, foi en Cisla. para... <laughs> Feixinho, reina. E eh, bueno, pois pues, 80 anos, eh, celebramos o ano pasado, con algúns actos así que fixemos, outros así bastante íntimos para nós mesmos, para a familia. Que ben. Eh eh e outros pois un pouco máis máis públicos, pois 80 anos dende que meu avó fixo a súa primeira gaita. Por mira, falando diso, hai un Ah, artista, perdona, que... perdona, Rubén. No, dime. Eh, claro, entón, quería che dicir que nese nese libro Xosé Sáivane eh a gaita con maiúsculas aí eh, fala pois de toda a vida do meu avó, de todo o que o que fixo, eh, de todas as súas andainas, vades coñecer moito máis a figura do, do meu avó, a toda a súa familia, que como decía eu outro día, eh, igual non somos tan eh, espectaculares como él, porque era unha persoa destas que a vida che dá ese regalo para coñecer. Igual Igualmente... de edición limitada. Sí, sí totalmente e igual non somos tan espectaculares como el, pero somos moi riquiños todos. <laughs> e vamos, eh, eu estou no lendo, ainda non o rematei, pero, bueno, eh, va a descoñecer un montón de cousas que acontecían naquela época, maravilloso, superdocumentado super documentado, eh, con moitas onde, fotos. Onde pode muy... Bueno. mercalo a xente? Pois, a ver, ahora con, todo, con toda esta situación pode ser, pode ser mercar na, na, web do Obradoiro e Ivane, uh -huh. que é eh, www.seibane.es na web da Editorial Canela que foron os que apostaron forte por esta maravillosa historia e eh, vai ser eh, creo que nunhas catro librerías Carballo, Ourense eh, eh cal, cal, é a librería esta de Ourense super coñecida? Eh, eu de discotecas, pero de librerías. <laughs> no, no ser será... que a do paseo. Mm, non teño, pero despois baixo que os teño apuntados ali. Pero, vale. de todas maneiras, eh, creo que aínda por esta situación aínda non, non se venden nesta, nesas catro, nesas, catro, librerías. Era unha en Carballo, outra en Ourense, Santiago, Coruña, creo. Pero, bueno, De momento, vale. na, na web do Bradoiro, de Gaitas, e eh, eh na Editorial Canela. Mira, aquí falando, tío, que decías que ter unha gaita seibane é un tesouro. Antonio sí. Luz, recordas que fai eh, un mes che falei dun artista que che quero presentar? Eh, Antonio Luz dice, teño unha gaita feita polo teu avó que para min é un tesouro. É que, é que o é. Que ben. É o é. Eu agora vou a nombrar a varias personas porque eu sei que detrás de ti hai moita xente que evidentemente para ter todo tan controlado porque o vosso, a vosa diferencia non solo é o ben que ti interpretas, sino tamén eses 80 anos que a familia ten detrás construindo e creando. Álvaro Seibane, Xosé Manuel Seibane, tua irmá Sainza, o teu primo Robert, e tres persoas que ti me dixexes que eran como da familia, Vane, Miguel e Moisés. Imos de dedicar, se te parece, esta entrevista. Claro e aproveita, sí. Aproveita para darlle as grazas. Por que lle darías as grazas a estas persoas? Bueno, estas persoas son eh, as que traballan actualmente no Obradoiro, entonces esas tres persoas que son as únicas que, que non son da familia, pero bueno, Moisés é eh, como se fala da familia, é eh, o pai do, do meu afillado, Brais e as outras dúas persoas levan tantos anos con nós que son re, re, recoñecémoslos como, da, como da familia, eles igual. Entón, meu pai eh, e meu tío, que son os que pues, lideran, digamos, o Obradoiro e Ivane, e souberon seguir moi ben as directrices do seu pai, eh, eh, lograron eh, dignificar a gaita dunha maneira eh, espectacular, e eh, e souberon de transmitir moi ben eso pois a, a, a miña irmá, a meu primo, pero tamén a outra xente que traballa no, no obradoiro, que traballan cunha pois cunha emoción un si sí, é, unha implicación tremenda, non? Xe, xe. Que ben. Que ben. E, tamén e, bueno, concretamente confece... eu a meu pai debolle pois todo, porque el foi o que me ensinou as primeiras pezas, puxo menos, meno seu colo, eh, ensinoume as, as, as primeiras pezas que se soen aprender cando eu, todo o mundo comeza, pois as tres, catro primeiras pezas e as máis sencilliñas, entón el aprendeu máis pois nun, nun punteiro e nun teclado que tiñamos tamén na casa, así a escala musical e tal. Despois eu, claro, comecei moi, de moi, moi pequena, pero algo que me axudou moito era que eu tiña moi boido musical, entón pois despois seguindo dunha maneira autodidacta, escoitaba pois a Milladoiro, a Fuxan os Ventos, a, a, a Michael Jackson, a Miguel Bosé, ao que me gustaba a min, a todo, daba igual que fora galego, que fora de onde fora, eu collía a miña gaita e tocaba. Que ben. E outro momento importante que creo que tamén xa xudou a ser quen eres hoxe é que cando a mellor algúns de nós e traballábamos nunha pizzería para costearnos os estudos ou, ou, ou de camareiros ou en outro sitio, bueno, eu tamén tive a sorte de poder traballar no ultramarino de meus pais nos veráns, pero ti nese momento da tua vida, cando estabas estudando, tamén te puxeches a traballar, entón controlaches un pouco tamén a construcción, non, Susana? Si, sí, un pouquinho, eu estaba estudiando por nocturno, por porque sempre me gustaron moito os, os nenos, e eh co tempo, sobre todo desde que son nai, eh, dime conta que o dos nenos non sería o meu, porque non teño paciencia moita. <laughs> agora falaremos de <laughs> Pero, bueno, o certo que sempre me gustaron moito e estaba estudiando eh, poricultura, e eh, eh, con, con vistas a estudiar, a seguir eh, un pouco por aí. Pero, e, eh, bueno, eh, polo día, pois, pues, estaba coa miña familia traballando no, no bradoiro, non? Coñecendo tamén, pois, pues, un pouco máis como é eh, o, o noso instrumento por dentro e... Eh, eh, bueno, pues pois todo, todas as fases que ten de construción que, que bueno, son impresionantes. A xente cando vende de excursión ou así, porque venen moitas excursións, moitos coles, moitos nenos, moita xente maior, asociacións e tal, alucinan, porque explícase por donde entra o tronco e por donde sale e a gaita sabe. feita e alucinan, porque certamente é un traballo de, bueno, de chinos, ¿no? como se, como se soe dicir. É arte, arte manual. Arte pura arte pura, sí señor E a min, eh, pois evidentemente que o, o apelido Seibane Axudoume moito, claro Ai sí, axudoume nun primeiro momento Porque eu era, cando nos villemos vivir para aquí con Dezanos, anos Porque eu nací en Barcelona, que meus pais se coñeceron ali Pois eu xa era un pouco coñecida dentro do mundo da gaita Por ser a neta de Seibane Entón, a min claro que nun primeiro momento cando no 98, 97-98 decido deixar de traballar no taller, deixar por cultura para gravar o meu primeiro disco. Claro que nun primeiro momento me, me axudou o apelido, porque xa era un pouco coñecida no, no mundo, pero despois tuve mo que currar moito máis que outros que non tiberan apelido. Eh? Por eso xo preguntaba eu, porque a veces axuda nun lado, sí. pero hai comparacións e perxudican sí. por outro, verdade? Sí, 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 sen duda. E, e sobre todo, o millor non de parte da xente, senón eu. auto sí. moito por eso. Sí. E iso eh, fu un consciente relativamente hai pouco tempo. Eh? E son cosas aí que che van quedando, que che van minando eh? e non acabas de darte conta que pasa, porque... Porque sempre che, che dá impresión Bueno, sempre non, antes Hai tempo de que tens que demostrar Tens que demostrar Por pues... iso pásanos a todos un pouco eh? Pois pues si sí. Neste ámbito chega un momento Que mmm, eu creo que estamos nunha boa edad Para disfrutar do noso traballo Non sei que che parece a ti A mí me parece que dado un punto non tens que demostrar nada. E tienes un atorazo que se chama Rubén Ríos e que actúas de puta madre, é punto. É eh? que enxe guste ver e a que non lle guste, pa, que... que... vaya pa outro, pa outro sitio. Entonces claro, así tamén nos liberamos da presión de... Eh, pues, desa presión, o sea... Pues temos, que, temos a sorte que nos adicamos ao que nos gusta, que nos adicamos a nosa paixón, eh, eh, dende nos e os demais, que nos deixen disfrutar da nosa da nosa profesión que non é competición ningún. O outro día decía Dani de la Torre que está triunfando agora con la Unidad en Movistar Plus. Sí. Decía que claro que ir ver un concierto, ir ver unha película, hai que ir facelo para disfrutar, pero non claro. para buscar erros. Efectivamente. Porque <laughs> chega un, porque, porque chega un momento, hai outra expresión que tú sabes quen máis fala dos que fan, os que menos fan. Os que non fan. Claro. Os que non fan, porque teñen tempo para falar, claro, porque tú entre fillos, entre preparar concertos, entre estruturar todo, non hai tempo. Entón, no. eu creo que tamén te, ten que ser unha mensaxe decir, disfrutemos, joder, disfrutemos. Non critiquemos, sí. nin utilicemos o deporte nacional a veces, a veces deste país que é ambidio. É certo, mira, eu teño comprobado, Mira, non son moi maior, o sea, tampouco son unha jovenzuela, pero bueno, no que levo vivido de, de, de tempo, teño vivido eso, Teño vivido eh que veñen os meus concertos propios compañeiros de profesión a ver, a criticar. Eh, eh Dios, eu eu, a ver, non é por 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 nada, pero eu, por exemplo, cando vou a un concerto, eu hai, hai hasta veces que me poño nerviosa porque estou pensando, Dios, que nervioso ten que estar este agora neste momento ou esta. Si, sí, si. Sí. E, bueno, non é que eu me crea aquí a, a, a máis buena do mundo, porque to, eu tamén teño moito genio e moito tal, pero eh, non teño tempo para andar con, con historias, en serio. O sea, paso desa xente tóxica que hai na miña profesión moi, mogollón, na túa tamén. Eh, e xa está, o sea, tens que ir pa diante, disfrutar. Afortunadamente son, o sea... Pues, son mínimos dun, dun son concerto mínimos. meu, sí. pois pues, que son un, eh, eh, o resto dos, dos centros de persoas que teño diante veñen a disfrutar pero hai nos, hai nos pero sabes o que dicía a miña aboa fillo, ese un é como unha mazada podre ás veces sí. porque miña aboa Carmen dicía sempre o bo boa, yo malo trasboa, boa macho Que, que sabia a tua boa. Eh? Moi, moi sabia. Mira pues unha sí. cousinha. Hai unha frase que a mí me impactou moito de ti, que che cambiou a vida, dous nenos cambiaron che a vida, despois diremos os nombres máis adiantes deles, pero hai unha frase textual túa que é que a conciliación non existe. Explícame iso. Pois para min é que non existe a conciliación. Non existiu dende o momento pois que, que naceu o meu primeiro fillo. entonces aí dime conta pois de toda a xente que viña loitando, que viña falando, sabes, moitas mulleres, moitos homes de, de esa desa palabra, conciliación, conciliación. Entón, aí fun realmente consciente de que non existe. E o millor, noutras profesións que tes un horario, pois de oficina, tal, pois podes conciliar. Eh, podes deixar o neno pois na, nos, nos xardín de infancia ou, bueno, como lle chamen, agora non sei, non se pode, non gusta que se chame guardería porque non guardan os nenos. Pois como se chame, as colas infantiles. Eh, Sí, porque, a ver, está ben, algúns sí, colgantes sí, sí. están ben, pero despois xa entramos en bucle e xa eh, entramos en gilipolleces. Pero bueno, da igual. Sí, entonces, sí, totalmente. Nas escolas estas infantis, en, entón, o millor, pues, te podes apañar para deixar un neno pola mañá, se si ti é que tes un horario de mañá, e eh, pola tarde xa pues, podes conciliar con neno, xa podes estar con el. Bueno, tamén tes que sacar pasta para pagar esa escola infantil, pero bueno, eh, aí a conciliación, pois, pues, vexo a un pouco, pero no meu caso, o sea, os que somos, eh, nos adicamos Un mundo da cultura, que non temos horarios, eh, porque traballamos todos os días, 24 horas, porque estamos todos os días traballando, facendo entrevistas, sí. con cousas na cabeza, eh, traballo de oficina, eh, facendo proxectos, gravando, eso cando non temos concertos, eu cando teño concertos, xa desaparezo da casa, horas, sí, sí. días, avión, dormir mal, non sei que, bueno, é unha, unha profesión que che implica estar 24 horas. E, entón, claro, eu te, tuve unha sorte increíble de ter os meus sogros que me puderon cuidar dos nenos e de ter eh, os meus pais cerca tamén, eh, porque senón Non sei, non sei, o sea, o que gañaría nos concertos irías, irías en nas, nas escolas, Entón, no meu caso, non... Así que, que comezaron o cole, xa me fun eh, organizando de outra maneira, claro, porque todas as horas que eles están no cole, eu aproveito para facer, pois, polas mañás, todo que teña, pois, entrevistas, tal, sempre trato de poñer todo pola, pola, polas mañás. E pola tarde xa, cando veñen eles, pois, pois estou con eles. Pero, claro, cando marcho de concerto, o pai traballa, entón, uff, sorte que temos con que, con que deixalo, é, eh? é moi complicado. Espero que os teus sogros e os teus pais non exploten os teus nenos como te explotaban a ti os teus avós, porque agora che conto. Explot... <laughs> explotaban literalmente. se eso soa fatal, eh? Ahora te lo explico. Y e tal y como están Nena, las cosas, van a denunciar, ¿sabes? Digo, che. Totalmente. <laughs> Nena, day una de Juanito de Valderrama. Nena, da una de Manolo Escobar Cagaita. De Nena, da una de Isabel Pantoja, <laughs> contándote el monte. Sí, eso es todo verdad, menos que no decían así. decía, venga, Susana, toca ahí, venga, dale, dale, venga, va, va. <risa> <risa> pues eso... Eh, eu nací en Barcelona, xa dixen antes, porque os meus pais, meu pai de do Cháo de Pousadoiro, Lugo, e miña nai de Soriguela de Guadalimar, Jaén, coñeceronse en Barcelona. Eh, entón eu crieiime nun ambiente moi galego porque estábamos moi en contacto con centros galegos da LA e tal, pero tamén un ambiente moi andaluz porque os meus pais os dous traballaban e os que me criaron foron os meus avós, os, os meus avós maternos. Na casa dos meus avós, no piso que vivíamos na mesma rúa, a 50 metros, pois ali escoitábase moitísima copla, flamenco, pero copla, a eles encantaba lle Juanito Valderrama era o seu preferido. Entonces a eles faciállles, boa, unha ilusión unha gracia ou un non sei, eh que eu collera a gaita e tocara as pezas que e como eu tiña moita facilidade polo que falábamos antes que tiña moi moi oído, moido, oído musical pois encantáballes, encantáballes. Sí. Ya había o avó Xosé tiña un anel máxico. Sí, tiña. Tiña. Tiña, tiña. Mira que que enteradiño de todo estás. Teño as miñas, teño as miñas miña fontes. Eh, parecía que se vía o mundo desde ese anel, eh. Pois pues si, sí, mira. Claro, como eu eh pues, pois no inverno estaba cos moito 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 cos meus avós maternos, Be, eh, Bernardo e Antonia pois eh, cando viñamos de vacacións no Brau, que está, estábamos desexando vir para, para o Chao eu dende Barcelona e os meus primos Robert e Jorge dende Bilbao eh, bueno, cando nos juntábamos os tres dios, moitas falcatruadas facíamos os tres bueno, a verdade é que éramos portámonos un pouco regular, claro. Que, que vou esperar agora que se porten os meus nenos ben? Claro. Levan na sangre. Claro, que miña sogra xa decía, a ver, é que se si saliran a ti ou se si saliran a, a Xisús, pois, pues, eh, a ver, tiñades todas as papeletas, porque Xisús aínda parece ser que, que era peor camín. Bueno, pois, pues, claro, reuníamos ali, e fa, pasábamos o genial no río, para dun lado para outro salir, non había horarios, porque, bueno, era unha, pois, pues, unha aldea, xa sabemos como é, non hai horarios para entrar, nin para salir, todos os veciños ali son todos como unha gran familia. E, e meu avó tiña un anel. Sempre lle gustaba sempre levar un, un anel que tiña el, e tiña unha pedra marrón. Entón, pois el eu preguntara un día que porque tiña ese anel ou algo así, entonces el díxome que el nesa pedra podía ver calquera cousa que eu lle preguntara. E eu como unha parviña empecé a preguntar Polos abuelos de Barcelona, sí. non? E eu decía, a ver, pois a ver, dime Dime que está facendo agora a miña abuela Antonia E meu abuelo facía así O concentrado, claro, facía o tamén. Pois agora, mira, a abuela Antonia Está, pois eu que sei, facendo a compra Foi ao mercado, está facendo a compra E eu, eu alucinado Ai, mira, tú E, claro, eu, a ver, eu non veía nada, claro. E, claro. claro é que soy, solo, solo podo velo solo eu. Ver, claro. E eu, eu veo o abuelo, Bernardo, que está facendo. Pois, a ver, pois está acompañando, foi, foi con ela, foi con ela, foron os dous, e eu, oh, que cosa. eu como a parva creía, eu, claro, e todos os días preguntaba, e agora que están facendo en, eu que sei, en África. Pois eu, Ay, eu preguntaba eu, de todo. O, o amor dos do sabores. sí mira, o que ti non sabes e non che dicen nada eh, é eh, que hai unha muller na miña familia que é moi fan túa. Ah, esa muller que está a dous metros meus, pois é unha muller que a gaita salvou a súa xubilación. Mira, eh, explico. Esta muller foi unha muller emprendedora no rural galego, como Beni, como a tua nai, e outras mulleres, as nosas, Entón, esta muller, cando se subilou, pois pues empezaba a entrar na depresión porque supermercado, paiki, pra lá, e refugiouse na coral, na música e na gaita. Se algo aprendín eu desta muller é a capacidade que ten para intentar, para repetir todos os días, está ca gaita ensaiando, ensaiando un día sale lle mellor, outro día sale lle peor. Vale, Xa che decir, iba a te decir, é ti contentísimo, verdad Eu É un contentísimo, é un bueno, unha festa. Ma a ver se me convences para que pare, por favor. Isto non o digas. <laughs> <laughs> então, o tema é, eu vou facer ahora unha cousa. Vou deixar o meu sitio durante un minuto, dour minutos. Hai que bello para que tú lle digas unhas verbas porque lle vai facer moita ilusión. Ele é a mai que me pariu. Home, claro. é pacita, Maripaz. E, imos, e, como che pedín un outro día se si podrías cantar un tema, ímos dedicar ese tema con ela sentada aquí a todas as venis, a todas as pacitas, a <laughs> todas esas mulleres do rural galego que se xubilaron nun momento e que ahora crían netos, danos cariño, e sempre están aí ca porta aberta e un onde estás, fame, está a ter sempre están nas súas bocas. <laughs> entón, pacita, ven pa A ver, paite. pacita. Espera. Ven pa aí. Dille, dille. Ana. Ai, non me dixe nada, xa te está botando a bronca A ver, Pacita, que tal? Non che dixo nada Non che te... dixo nada Vou te felicitar Porque me emocionaxes nos balcóns E agora me acabas de emocionar tocando ya gaitos abuelos. <laughs> oh, mira, le ve a mi anetina así, toca muy bien no ríos. Le ve a Virín y ahora temos un profesor moi majo, Manuel Berrido, que, que nos la da en, en ríos. Pero tú sabes mira que no por la por nena, porque eu que vou aprender, pero por a ella. Qué feliz harías esos abuelos tocando. Mira, vou te felicitar eu a ti, Eu a ti sí que te vou felicitar, porque despois de, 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 de seguro que unha vida pois, eh, pois algunhas veces moi dura e outras non tanto, te jubilaches e te, eh, te puxeches aí de gaiteira. E iso é maravilloso. E o Rubén, que, que, que aguante aí todas as repeticións que teñas que facer. Porque cando empezamos todos, temos que repetir moito para que despois nos haya ben. Así que ti dalle, neniña, e moitas felicidades. Gracias, gracias, que siga así, que nos dá muita forza Cando te ves unha gaita de puto, cando te ves unha tele Un beixinho Pois pues mira, pasado mañá vou estar no luar Ai, que bien Mira, xa o anuncio Ui, Susana, unha no perda <laughs> Tocarnos tocar, ahora unha pieza, Susana Claro, claro que sí Venga. A ver, eh, 10 segundos Valle, tranquila Bueno, casita, que esa audiencia aí aproveita para decirle algo a audiencia Ai, audiencia, audiencia, solo e ndou se pensei xa oulai rica de amor e mira que te va a faltar desa instante, desa instante de de e xa é ter amor, non impedir xa máis de cun amor que vos son de ricos de amor A ver... para todas as mulleres do rural galego para todas as benis como a tua mamá e para todas esas que nos dan amor ao noso vai esta cantida é papatita eee Oh. Okay. hablar. falar. para hablar. Vico, espacita. Qué ben, qué ven, Susana. A ver, que conecto isto esto otra vez. Ter cinco discos no mercado. Susana Seibane, Alma de Buxo, tres... Eh, o terceiro é eh, Mario de Tempo, os soños que volven o cuarto, e o quinto, Fá. Vou pedir ahora unha cousiña. Dime unha palabra, xa sei que o máis íntimo que incluso ven con libro é o último, porque lebra dúas iniciales moi especiais para ti. Se tiveras que definirme cada un dos discos cunha sola verba, cunha sola palabra, que palabra escollerías en cada un deles? No primeiro, Susana Seyban. Eh... Joder, que eres un poco cabrón, ¿eh? Son, son, son. Hicieron Pues a ver, eh, inocencia. Dale. Alma de bucho. Mm... Eh... Sentimiento, pero valería me calquera dos dos, pa... o sea, podría cambiar también. Venga, va. verás como cinco tes clarísimo. o a, palavra palabra do eh, último. É xa sí. Mares de tempo, terceiro. Mares de tempo... Eh... Bueno, modernidade por, por Porque aí din un, un paso un pouco así Con algúns instrumentos un pouco máis modernos Os soños que volven, o cuarto? Eh, nostalgia, tamén teño claro. É o cinco, o cinco, hai, hai, sangue. O, o cinco, a palabra nervios. No, no, no. No, no, o no, cinco, a palabra amor, está claro. O amor, máis superlativo que... porque Por existe, porque, bueno, é un disco adicado aos meus nenos, adicado que supuxo a maternidade para min o meu neno maior fixo sete anos agora no confinamento, ten chamase Fiz, e o pequeno pois ten 4 anos e vai facer cinco agora en, en agosto, chamase Antón. De aí Fiz e Antón as, as iniciais fa. E en fa pois falo nese libro que acompaña, falo moitísimo deles, falo da conciliación que falábamos antes. Falo de, de todas as cousas que eu me atopei cando cando fui nai, eh, que foron moitas preciosas, pero foron outras moitas moi difíciles. E ven claro. con libro este. Hai un libro moi especial dentro dese de disco te, que te totalmente. si, sí, ven con un libriño, é un, libreto, digamos, pero un libreto gordo, moi esterado. A parte ven entre eh, todos os meus discos, os cinco están en tres idiomas. En, en catro idiomas. E entón, pois, eh, nese libro, si sí, falo moito de moitas cousas, da vida, eh, falo do disco, de, de, dos meus nenos, de cada un deles, eh, temas compostos para eles, nanas, eh, temas super preciosos, evocadores, outros máis, máis cañeros, como é o meu fillo pequeno, Antón, que veu dando... <laughs> veu, foi unha auténtica revolución a súa chegada, de aí o nome Antón Revolución. O o tema, digamos, máis precioso para min é un tema que que co, é un tema co que quixen reflexar o que eu sentín cando parín os meus nenos. Entón, é un tema que consta de tres partes. A primeira parte, na primeira parte quixen reflexar pois como me atopaba eu tanto física como psicolóxicamente, eh no nas últimas semanas do do embarazo, porque para min as primeiras, eh, os primeiros meses foron psicolóxicamente moi malos. Eh, claro, destas cousas casi non se falan. Sempre, ai, isto é maravilloso, todo maravilloso. Eu embarazada nunca millor estuve, todo genial, todo maravilloso, pois para min foi unha merda. O sea, non, a ver, por que? A ver, non é que fora unha merda, pero tuve momentos moi malos e desto non se fala. E hai moitas mulleres que lles pasa isto. E non o falan pois por pois polo vergoña por, o mellor por vergoña o mellor a ver hoxe en día tampouco é, non é para tanto pero sigue habendo eu a min pasoume a, e, e, e falado co a miña matrona e, eh, co meu ginecólogo e tal e son cousas que pasan porque cando as mulleras nos quedamos embarazadas Eh, temos unha revolución tan, tan bestial de hormonas que che entra de todo. O sea, eu decía, que teño, teño as hormonas de repichoca todo o día. O sea, nun día eu pode, podía pasar de estar super contenta, a estar super triste, cun medo, Dios, aterrador, viñanme uns ataques de ansiedade tremendo. De repente super, super, contenta. Bueno, era hasta que cumplín os 4 ou 5 meses de embarazo, me pasou cos dous, pasoume cos dous, eh, que xa as hormonas empezan a, a estabilizarse e eh, comecei a, a disfrutar do embarazo e tal, pero as, as primeira, os primeiros meses para min foron fastidiados, eh? Físicamente estaba xenial e todo. E foi un rollo de, de, de descoloque total, iso que foron nenos buscados e, e todo, todo rollo. Pois de iso falo nese libro, de isto e, outras, e outras moitas cousas. E nos decías que na canción a primeira parte era o momento do embarazo, é eh, que se dividía en tres. Si, sí, eh, a primeira parte quixen reflexar as, os últimos meses do embarazo no que eu estaba psicológicamente moi, xa, o sea, moi contenta, moi tranquila. De feito, o tema comeza así, moi evocador, moi unha, unha melodía lentiña, moi bonita. Na segunda parte dese tema, o tema vai se transformando e cando chega esa segunda parte convirtese nunha locura de tema con guitarras eléctricas, con berros meus, eh, aí quixen reflexar o momento do, das, bueno, cando empezamos co traballo do parto, non? Cando empezamos coas Eu de verdade que na miña vida o pasei tan mal, tuve os dous eh, partos iguales, prácticamente. E, e pff, é un dolor tan tan que inimaginable, inimaginable que se eu rompin hasta unha a unha hasta unha cama alí no materno da Coruña, facendo facendo forza cos pés para que para intentar que non me doera. Mira, bueno, increíble. Entonces, intento transmitir eh plasmar ese momento de tanto dor, eh pero ao eh, mesmo tempo hm mmm, psicolóxicamente estaba estaba moi forte porque decía, "Puix pues xa veñen, xa veñen, este é un traballo que teño que facer e eh, eh, vou no facer a ver puideron en todas e non vou poder eu, pero o dolor era, eh, eh foi para min moi mal, e eh, moitas horas, moitas horas, con, con cada un estuve moitas horas. Entón, intentei reflexar ese, ese, esos momentos e aí, pois, é eh, eso, unha parte tola, bestial, que incluso, se, incluso pode causarche certo... Eh, Axitamento interior, escoitala Mola, eh? é moi roqueira moi tal, Pero dices, hostia, sabes Isto xa non é como empezou E despois pasamos a esa terceira parte que, Na que quixen reflexar Cando eu llevexo a cara Por primeira vez os meus wow. nenos Cando nos sabemos as miradas eh, Por eso se chama Sabendo miradas, ese tema E volve o tema a relaxarse a caer pois pues, nunha melodía paz. preciosa, claro, porque ese é o mellor momento da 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 miña vida, cando os salen de aí, em poñ nos poñen ese calor no. ¿no? non? Ese todo, Rubén. Ese todo, porque calor, olor, eh con toda es ti, todo chei de, de sangue da tua sangue da das túas entrañas é fermosísimo, ese momento é fermosísimo. E ese, ese tema é espectacular. Apuntades, sabendo ya. miradas. E hai aí un culpable de carallo, eh? Sí. Xesús Chamorro. <laughs> Chachorro. Cachorro. Xesús eh, Ferreiro Cachorro, sí, sí, sí. Quén é ese home? Pois pues ese home é a miña parella, é eh, eh, o pai dos meus dos meus vikingos. Eh, <laughs> eh, bueno, pois moita xente o coñece porque é tricampeón de España, de boxeo. Eh, el agora xa está retirado, el agora está como, como entrenador de, de boxeo, pero si sí, foi, foi tres veces campeón de, de España. Uh -huh. é, é e eh, unha sorpresa un día, cara, ayuda, eh? Sí. <risas> el... <risas> Onde? Mira, el sorpréndeme todos os días, eh? Pero, pero non pa ben, eh? non te vayas pensar <laughs> A ver, aquí, aquí hai pa todos e patadas Me entendes? Claro, a ver Esto digo xa ti, Rubén El foi, El foi voceador Le vale. levou moitos sí. golpes na cabeza entendes? Fala, fala baixo que nos escoitan di, di, sigue. Que el foi voceador El, sí. levou moitos golpes na cabeza E iso nota, se agora todo non pagando eu, entendes? Pero ora estaba che pedindo a parte positiva A parte positiva A ver, é broma Sí, pois pues mira, foi cando Creo que ga cando gañou Pois pues non sei se si o segundo título ou o terceiro Pois foi en Coruña eh, O noso fillo Ficha na cera Que tiña un ano e pico eh, Estaba ali na, na velada Eh, bueno, que no queira ver, está colgado en YouTube e todo. Entón, bueno, pois pues, cando lle deron campeón de España, pois pues, todos imaxinan, estaba chorando de alegría tal. Eh, todos os amigos, toda, toda entón, a toda a familia. Entonces a el deronlle no ring, arriba deronlle o micro, sempre fan igual, pois pues, para agradecer, tal. Entonces, pues, pois él estaba agradecendo, pois pues, o seu entrenador, pois pues, o público de Coruña, bueno, a, o público de Coruña estaba tolo, sabes, o sea, animando ali, bueno, foi... vale, épico, sabes, foi impresionante eh, traer o título para, para Coruña, non? Eh, eh, bueno, nestas pídeme que, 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 que suba, eu que suba eu con Eno, e subín con, con Que grande, cachorro, sí. qué grande. E eu pois, pensei que me querería agradecer pois, que sempre o apoyei, ou eu que sei, e, e, entonces de repente dice, bueno, deixa o Neno en a, a, ao, ao speaker e, eh, e eh, din neno e eh, cando vexo que xa do rodilla e digo, ai, falte mediola dios mío falte mediola <laughs> esto leo un cos golpes na cabeza, por dios <ríe> <ríe> e eu que grande que E el, bueno, non lle entendín o que dixo porque el estaba tan emocionado e tan nervioso que non lle entendín. Eu supuxen que me pedía para casar porque o ven de rodilla, sabes? <laughs> sí. Entonces, claro, el non tiña nel nin nada. El deume o cinturón, sabes como Hostia. tal. Y y entonces, claro, yo estaba también me quedei, pues muy emocionada y tal E, e, e dixo, "A ver, pero contesta." No, así fora do micro, que díxome algo así. <laughs> y a mí pasou o meu micro e díxenlle, "Pero que que chegou a decir aquí diante de toda esta xente." Pois pues que si. Sí. <laughs> <laughs> que auténtico. Pero bueno, la verdade é que despois nos estamos sin casar aínda, eh? que bueno, o, a nos, o noso casamento iba a ser unha festa con amigos, iba a ser sí. unha cousa así moi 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 de campo, moi guai, tiñámoslo pensado así moi moi divertido, pero despois veo Antón que queríamos esperar un pouquiño máis que se levaran Fice e Antón, pero veu, Eh, entón aí, pois pues, deixamos o da, o da boda E ara son os, ne, os nenos Sobre todo os que Fid, o piden. maior, o que non lo pide mmm, Todas as semanas pois pues habrá que facerlle caso. Eu lle digo, se si te portas ben, casome con papá, senón non, Eu cada cousa que me pide, eu, se te portas ben, si, sí, senón, non, Xa sabes que depende de ti. Así... Eso é chantaje, eso é chantaje. Joder, pero é eh, que, Dios mío, son moi moi eh. Moi jabalís. Buf! Tan a monte. Xa me di, miña nai, están a monte, están a monte, parece que non nos educas. Se te mando para unha illa deserta, e non poder levar ningunha persoa, que tres cousas levarías se tes as necesidades básicas cobertas? Pois levaría a... unha isla deserta, non? Si, sí, non poder levar a personas. Bueno, pois levaría música para poder escoitar. Si. Sí, sí. e... mm, algo para poder pescar. Ajá Unha unha cana ou algún artefacto que me que me valga para para pescar. Ya gaita deixaría lá na casa. espera, era que ainda non acabei. Ah, ah vale, vale, vale. <laughs> non me diseches tres. Si sí. se non levaría, se non levar a gaita levaría unha flauta, algo para estar cos cos aí practicando cos dedos, que os os gaiteiros sempre estamos sempre estamos cos dedos así, se te fijas É o mellor estamos falando contigo e estamos tocando o mesmo tempo, eh, Sí. Que. ¿Qué me preguntarías ti a min, Susana? Que te preguntaría eu a ti? Pois pues mira, se tuvieras estuver... que ir a unha illa deserta, <laughs> Que tre... eh? tres? Que original. que tres cousas. Pero nunca mo fixeron, eh, cumploise 73 programas e nunca me rebotaron a pregunta. Eso quer decir que eres moi galega. Pois <laughs> pues a ver, que tres cousas levarías ti? eu levaría un papel, un lápiz ou un boli. Estaban dúas, eh? Bueno, un papel, un lápiz e unha machada. Unha machada pa, es, pa, pa que? Pa, para facer a pa facer. balsa para volver. <laughs> Ai, non é meu, non é meu, non é meu. Está guai, é gustou, eh? si, sí, é moi boa resposta, pero teño que recoñecer que non é meu. Que no dixo outro día, "Ah, por dixo hai unha rapaza, olha, hai unha rapaza en Arzúa que se chama Lidia Veiga, que é unha trinoviña, está por aí. Bueno, hai moita xente conectada que ti coñeces. Sí. Está Monti Castiñeiras por aí, Ay, vamos Monti, a saudar. Ai Monti, que tal? Sí. No, que estou vendo a moita xente coñecida, pero claro. Saúda, saúda, saúda. Pois pues a Monti, a xente antes de de Bilbao, que como estuvemos falando de da miña familia dali, pois pues tamén nos saludou. Aí Isa Pérez, que é unha xeibaneira porque os meus eh, os meus seguidores, non lle chamo xeivanes nin nada de eso. Son seibaneiros. Sei pois Aí xa é moi crack, mua, eh? apoia moito a todos, eh? Eh? Que Isa é moi crack, é moi Isa verdade, moito, eh? si, eh? si sí sí, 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 sí. Sí, sí, Temos por aí a Fran Marfula, a sí, Carlos, sí, sí. que guai. Eu agora, antes de rematar, que acabarás cunha, cunha pieciña, se te parece. Claro que si sí. Eh, dime esa frase do avós, Se Ivane Pregunto Pregúntoche del porque posiblemente tú és unha muller observadora. <laughs> unha frase que que tú agora a fise Antón lle transmitas, non a mellor verbalmente porque aínda non o entenden como nenos, pero hai algunha frase que viñera do avó que ahora ti leves aí e eh, teñas moi presente. Bueno, máis que frases son como enseñanzas, son como valores non? Eu, por exemplo, sí si que hai unha cousa que intento, porque hai veces que son dous nenos moi, moi rebuldeiros e hai veces que, que se che escapan os, os nervios, é normal. Pero sí. Eh, si que, sí si que me acordo unha vez, como eu era tamén moi, moi rebuldeira de pequena, pois por andar facendo o que non tiña que facer, pois o mellor se me rompía algo, eh, entón, pois a miña abuela pois, castigábame, non? Por exemplo. Pero despois, si, si meu avó decía, se a nena está facendo o mal e rompe algo, ten que estar castigada. Pero se si está, por exemplo, axudando e rompeselle algo, aí os nenos non se lles castiga. Anda. Claro. Entonces, claro, pois, pues, por exemplo, se si eu é eh, eh, que estaba pois, pues, eh, axudando, fregando os cacharros, por exemplo, e se rompo un cacharro, un vaso, pois pues, non se castiga os nenos. Non? bueno, un pouco, deso de sí que me acordo, Eh, que bonita enseñanza. Pero bueno, moitas cousas. Eh. Meu avó tiña uns valores moi... Bueno, moi, moi bons valores. Moi bons valores. Un traballador nato, eh, dende pequeno nas romerías perdíase. Perdían os, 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 meus bisavós, os seus pais, porque a nai do meu avó, estrella, a miña bisavóa, cantaba moi ben, moi ben, moi ben. Eh, estaba, era unha muller moi comprometida co, co folclore co folclore galego e a meu avó lle moitas pezas que meu avó as interpretaba na gaita, o sea, as interpretaba na gaita, cantadas por ela. Entón pois en moitas festas o neno perdíase e a e a miña, bueno, a súa nai, "Ai, donde vai, donde vai o neno, onde vai o neno?" E, o seu pai, o sea, o meu bisavó sempre dicía, "Tranquila nena, a estar xunta xunta o gaiteiro." E, e ali estaba, ali estaba meu avó mesmo, caendo se llevaba, pois o mellor con dous ou tres aniños ali ao lado do, do gaiteiro que estuvera na festa. Levaba tamén sí, aí, sí. A, na raíz. Pois pues, sí, rematamos, sí. temos catro minutiños porque Instagram só nos deixa facer unha hora. Primeiro quero dar xar gracias, Susana. Un placer. Gracias pola túa cercanía gracias por defender tanto o noso, porque eu creo que a marca Seibane e a vosa familia vai moito máis alado do emprendemento rural, senón que é un paso máis, e ti, pois, o representas dunha forma moi cercana, guapa xa eres, non fai falta que xo diga eu, e xa, xo dicían por aquí, incluso antes che dicía alguén, nunca te vin tan de cerca que bonitos ollos, pero ese espiró por deixar os para os teus seibaneiros e que a túa disposición para cando queiras é que te quero ben, xa o sabes. Pois eu a ti tamén, moitas gracias, moito ánimo para seguir facendo isto que faz, que está genial. Gracias. Eh, gracias. non sei, eu defendo sempre o noso Eh, o defenderei sempre porque me parece que somos privilexiados porque temos unha cultura que non a ten, que non a teñen todos, só a temos nós, é nosa, temos un idioma, temos uns, un baile, temos unha música, dentro da música temos un patrimonio musical extensísimo e riquísimo. Eh, somos moi ricos pola cultura que temos e solo a temos nós. Solo está aquí solo. en Galicia, entonces te, temos que cuidarlo. e por eso o defendo. E o, e o diferente suma. Claro. Buscamos diferencia en gestionar empresas, diferencia nunha marca e nós no, somos diferentes e temos que defendelo. Claro, claro. Temos dous minutiños. Pois pues vai unha peza, veña. Veña, veña. Sala, vou quitar os cascos. Non a fagar moi larga para, non para que non se nos corte Vale, vale Gracias, titiriteiros, titiriteiras Acabamos, gran Susana Seibane Seibaneiros e Seibaneiras <laughs> Gracias, Lume Gracias, gracias, gracias Gracias a todos vos un... un bico moi grande un para todos os titiriteiros E para todas as titiriteiras Moita sorte para todos Esperámonos ver moi pronto Nos meus concertos Moitas grazas seibaneiros, baneiros, baneiras grazas Que había unha mezcla hoxe entre titiriteiros Sei baneiros, baneiras <laughs> Pola sombra Gracias